gracias, moitas gracias polo vosso apoio e o vosso esforzo para que a nosa loita acabe triunfando. Como sabedes, as traballadoras de Cuca estamos a loitar pola continuidade da nosa fábrica en Vila Xoán, porque iso é garantía para o noso emprego, pero tamén para que Vila Xoán non desapareza. Un pobo e a súa cultura, a súa xente, pero tamén o seu modo de vida. Vila Xoán foi sempre un referente na conserva, en Galicia, en España, en Europa. Se permitimos que Cuca marche, permitiremos que marche unha parte da vosa historia. E do voso futuro. A xustiza deu-nos a razón. Dixo claramente que temos que volver a traballar en Vila Xoán. Pero a empresa negase a cumprir a sentencia, a cumprir a legalidade, co amparo e a protección do goberno galego e local. Cantos dos que estamos hoxe aquí poderíamos incumprir unha sentencia dun xulgado? Amigos e amigas, pero ademais a empresa está a presionar as traballadoras, a amedrentar as compañeiras, a mentir e enganar, co único objetivo de acabar despedindo o cento de mulleres que dimos o mellor das nosas vidas nesa fábrica, na fábrica de Vila Xoán. Dende a venda de Cuca a Garavilla, a empresa non fixo máis que enganarnos, que non habería problemas, que a empresa tiña beneficios, que garantizaba o emprego da factoría con máis de 90 anos de historia. Pero a empresa menteu e sigue a mentir. Di que non pode realizar o traslado porque perdería a campaña do mexilón. Outra mentira, ao igual que puido trasladar a maquinaria en 15 días, o grove pode facer o mesmo. Exiximos ao goberno que actúe, ese goberno que nos mandou os antidisturbios para vulnerar os nosos dereitos, para encerrarnos na caseta pola noite, para inutilizar os nosos móviles. Ese goberno que dixo que saía ao amparo da empresa está amparando a ilegalidade. Por iso exiximos que actúe, que obrigue a empresa a traer de novo a maquinaria e reiniciar o traballo en Vila Xoán. Esa mesma empresa que incumpre recibeu subvencións millonarias que agora coñecemos que obrigan a manter a maquinaria en Vila Xoán. Por que non o fan? Porque os delincuentes deste país, os de verdade, están amparados por gobernos e partidos que se financian con as achegas destas grandes empresas. A nosa empresa acaba de aparecer entre as 10 empresas que máis facturan na conserva de España, pero pretende, utilizando a delictiva reforma laboral do PP, expulsarnos, despedirnos cunha man diante e outra detrás, as mulleres que levamos 40 anos traballando para levantar a empresa, para darlle un futuro aos nosos fillos, futuro que non están a roubar simplemente.
loitando polo noso futuro, pero tamén polo futuro de Vilaxoán e da nosa industria. Non esquenzamos que non seremos as últimas traballadoras atacadas por empresas ruins que queren exprimirnos hasta a última gota de sangre, que antes foron outras, as compañeiras de Alfageme e moitas outras. Que si non os paramos, mañán serán máis, xa que os patróns da conserva queren convertir as nosas fábricas en meras empacadoras de produto foráneo, mexilón de Chile e atún de Tailandia. Pero non o imos consentir, non imos a parar, porque unha parte da fábrica é nosa, porque a levantamos con o noso esforzo, nos nosos mellores anos. Grazas a Vilaxoán, gracias a todos. Non esquecemos o vosso apoio, pero continuamos na loita co vosso apoio, co apoio do povo de Vilaxoán. Somos máis, somos maioría e non imos dar un paso atrás. A fábrica de Cuca